Unha das asociacións máis antigas de Vilagarcía regresa como cada novembro co seu outono micolóxico. Dende Cantarela presentan unha programación ampla na que recuperan todas as súas actividades habituais, entre elas a Festa dos Cogomelos, que regresa tras 2 anos de parón. A aportar a xente 4 ou 5 especies digamos que setas presentadas en diferentes platos. Este ano vai ser con arroz. Creo que en principio vai ser así. Setas con arroz, setas con fabas, que están sempre moi boas, pimentos do pequillo rexeos, e despois vai ser un marmitaco de setas con bonito. Ese vai ser o menú deste ano. A xente collerá a súa cazola de menú, co seu vaso de viño albariño das bodegas que colaboran connosco, o pan, etc., todo eso por 7 euros. En canto ás charlas, nesta edición haberá 4, destacando as 2 primeiras que serán unha introdución á micoloxía. Entón, a primeira charla, a segunda, volvo a repetir que son as máis interesantes, porque a primeira é introducción á micoloxía, e a segunda charla, que sería o día 15, son cogomelos tóxicos de Galicia e as súas confusións. Esta é unha das conferencias en donde na primeira a xente damoslle ánimos, pero na segunda frenámoslle un pouco, dicíndolle que non todo o mundo é orégano, todo o monte, como digo outro, e que hai cousas venenosas que non se deben consumir. A última das charlas será na Praza da Peixería e correrá a cargo de Rubén García, que ademais elaborará diferentes pratos. A primeira das saídas foi a Silleda e a seguinte terá lugar o día 6 a Maceda. O outono micolóxico tamén inclúe concursos de debuxos para os colexios e as exposicións. A exposición de setas vivas e tamén de exposición estática, con plástica, con dibuixo infantil, fotografía, etc., etc. E tamén algunhas esculturas das que nos proporciona o noso compañeiro Joaquín, que todos os anos ten ideas novas para aportar, non? A edición deste ano está dedicada a Dito, antigo membro da asociación. Dende Cantarela tamén fan un chamamento a que aqueles que o desexen formen parte da asociación.